Boiro Novo denuncia a política de plenos que se leva a cabo no Concello de Boiro, acusando de mala xestión dos mesmos o alcalde Juan José Dieste. Segundo explican os integrantes desta agrupación política, os plenos de Boiro non se realizan coa asiduidade que se precisa, dado que hai 6 grupos na oposición. Deste xeito son moitas as mocións que quedan sen debater. En realidade é algo que vimos facendo prácticamente dende o inicio desta legislatura. Por un lado, porque o Partido Popular non está cumprindo o propio cronograma, a propia axenda que marcou con respecto á asiduidade ou a calendarización dos plenos, que terían que ser o segundo xoves de cada mes impar, non está sendo así. Como tamén queremos denunciar ou queremos dar a coñecer outra cousa que tamén nas últimas semanas vimos denunciando, que esos plenos, ademais de estar a destempo, pois non están sendo suficientemente operativos, ata o punto de que os puntos da orde do día non son sacados adiante, simplemente por exemplificar un pouco o que queremos decir é que no pleno pasado, no último pleno ordinario, só se abordaron 5 puntos dos 19 que estaban na orde do día. Dores Torrado explicou que o último pleno quedaron moitas mocións pendentes de debate e, malia ser solicitado pola oposición, non foi convocado un pleno en abril para sacalas adiante. No pasado pleno nos quedaron innumerosas propostas encima da mesa que non fomos capaces de debatilas por unha mala gestión a hora de organizar o pleno por parte do alcalde e que mesmo ali na propia corporación se lle insistiu por parte de Boiro Novo que convocara un pleno extraordinario para debatir estas cuestións que quedaron encima da mesa no mes de abril. E como podemos observar, e de aí que foi a gota que colmou o vaso, vimos como non convocaron este pleno extraordinario, volveron a quedar encima da mesa non só as propostas de Boiro Novo, sino tamén do resto de grupos políticos que conformamos a corporación, e que é algo que nos parece moi grave. Despois dunha legislatura como esta, donde non se convoca nun pleno coa periodicidade que estableceu o propio pleno, é dicir, o segundo xoves dos meses impares, cando ademais as ordes do día somos incapaces de acabalas por unha falta de organización do alcalde á hora de ordenar o debate. Dende Boiro Novo piden ao goberno local que se cumplan coas garantías mínimas de respeto e orde. Os veciños teñen que saber cando se celebra o pleno municipal, porque os plenos son abertos. Calquer veciño ou veciña de Boiro pode ir ao pleno e preocuparse e coñecer cales son os problemas que afectan ao seu concello. En segundo lugar, os debates teñen que ser ordenados. Non pode ser, como decía fai un momento, que haxa revanchinas entre concelleiros, que non haxa un debate ordenado, que haxa insultos na propia corporación, que resulta moi desagradable para outros concelleiros, en concreto, pois eu mesma, que forma parte desa corporación, que nunca, e digo nunca, lle falta o respeto a ningún compañeiro da corporación, sexa do goberno ou sexa outro compañeiro da oposición, porque senón estaríalle faltando o respeto aos seus votantes. Apuntan ademais que os plenos son o máximo órgano dun concello onde se debaten as cuestións máis importantes para os veciños.